Aproveitando a festividade do Carme, festivo local en Ribeira, preto de medio cento de pais, familiares e mesmo alumnos do Colexio de Palmeira secundaron a convocatoria realizada dende a AMPA e concentráronse esta mañá na Praza do Concello para protestar contra a decisión de Educación de pechar 2 das 5 aulas de infantil coas que conta este centro educativo de cara ao vindeiro curso. A resposta que lle dou a Xefatura de Educación a AMPA na última reunión con eles é que non van a cambiar de opinión ao respecto, xa que consideran que poden enchelas ata un máximo de 27 alumnos, segundo a normativa. Recortan porque consideran que poden baixar o número de docentes. Dese xeito, pois, o que fan é aglomerar, neste caso, xuntar moitísimos rapaces dentro da normativa, é o que a eles alega. Entón xuntan a ratios máximos, todos os rapaces que poden, o que supón despois tradúcese, lóxicamente, en despidos en canto a mestres, porque, según eles, parece que sobran, non? Pero a AMPA non está de acordo con esta decisión e solicitan que baixen esas ratios ata un máximo de 18 nenos por aula, para garantir así unha mellor calidade no ensino. Máxime cando existen rapaces no colexio con necesidades especiais. O que nos demandamos, sobre todo, é que se adapte ao revés. Tense que adaptar o número do alumnado en cada aula, ten que ser adaptado ás necesidades dese grupo de estudantes, segundo as necesidades deses nenos, algunhas xa declaradas e outras aínda por determinar. Polo tanto, un mestre para facer ben a súa labor e nós, polo tanto, para poder exixirlle a ese mestre que coide e que eduque os nosos fillos, non pode ter 25 nunha aula porque é literalmente imposible exixirlle semexante proeza. Dende a AMPA sinalan que teñen a intención de seguir coas protestas ata que non haxa unha postura definitiva.